administrar, o capital o noso destino, é unha forma de viver, é unha forma de viver. Querer trocar a moeda do noso destino é unha forma de morrer, é unha forma de morrer. Aquilo é propio de ti, isto de min. Vive, pois feliz a tua vida, mentres eu morro a miña morte. Mentres eu hai un harén que se chama autenticidade, onde se cadra a tua vida e a miña morte con...